Durante esta xornada de mércores xa comezamos a notar os efectos do anticiclón na nosa provincia. Ainda que ben é certo que na primeira metade do día os ceos aínda estuveron bastante cobertos, esta situación foise despexando a medida que avanzaban as horas, o que tamén contribuiu a que se fosen incrementando esas temperaturas. Moi boas noites. Que tal están? E é que parece que o anticiclón xa está aquí e parece tamén que se vai a quedar durante varias xornadas. Pero aínda durante o día de hoxe persistiu certa nubosidade ao longo da nosa comunidade. Esa nubosidade foise despexando especialmente na metade sur, nas provincias de Ourense e Pontevedra. Na metade norte, nas provincias de Lugo e Coruña, aínda foi bastante persistente ao longo do día. Isto o que fixo foi que se incrementasen as temperaturas, pero especialmente na metade sur, onde eses ceos xa estuveron máis despexados. Fíxense, acariñando xa eses 30 graus en Ourense, con eses 28, ou en Pontevedra e Vigo, con eses 27. No norte, como decíamos, maior nubosidade e, polo tanto, menos incremento das temperaturas, somente 19 graus de máxima na Coruña ou 21 en Santiago. En canto ás mínimas, bastante suaves, por encima dos 10 graus, incluso superando os 15 graus como a eses 16 que tiñan durante a noite na Coruña. Na nosa provincia, situación moi similar con ese incremento das temperaturas. Por exemplo, en Verín, eses 28 graus de máxima, ou no Barco, eses 29, o que dicíamos. Case todas as comarcas xa cerca dos 25 ou superando os 25 graus de máximas e algunhas delas moi cerca deses 30 graus. En canto ás mínimas durante as noites, aínda que ascenden, nalgúnas comarcas aínda se manteñen bastante frescas. Por exemplo, en Trives ou en Verín, os termómetros descenderon hasta os 9 graus. E que é o que nos espera para a xornada de mañá, para estes próximos días? Pois os modelos mostran unha situación moi clara con esa influencia do anticiclón que actualmente se encontra situado no noroeste da nosa comunidade. E a medida que avancen os días, iráse situando, iráse centrando sobre Irlanda, sobre as Illas Británicas. Que vai a facer isto? Que a medida que pasen os días, xa de cara a fin de semana, ese desplazamento hacia o norte do anticiclón vai a facer que aínda sigamos baixo a súa influencia, polo tanto, ceos despexados, pero vai a permitir que entre aire cálido do sur. Polo tanto, de cara a fin de semana, a parte deses ceos despexados, vamos a ter un incremento moi importante da temperatura. Pero comecemos analizando o que vai a pasar na xornada de mañá, empezando pola nosa provincia. Situación totalmente anticiclónica e ceos despexados prácticamente durante todo o día. Se acaso o que podemos destacar a formación de alguna nube de tipo alto, aillada especialmente nas comarcas situadas máis cara ao leste. Pero de todos os xeitos estas nubes non van a estragar este día soleado, xa que permiten o paso da luz solar e, polo tanto, día soleado ao longo de toda a provincia. Isto vai axudar a que continúen ascendendo esas temperaturas xa por encima deses 25 graus en prácticamente todas as comarcas e incluso superando os 30 en algunhas delas, por exemplo, 30 xustamente que se acaben en Verín, 32 no Barco. E as mínimas tamén aumento moi importante, xa por encima dos 12 graus nesas noites en prácticamente todas as comarcas e, por exemplo, en Cela Nova, 14 grados durante a noite, xa noites bastante suaves na nosa provincia. En canto a comunidade galega, situación típica, clásica de anticiclón, onde despertaremos con eses ceos con nubes baixas soamente no tercio norte. Nubes baixas que tamén poden levar asociada algunha brétema, especialmente no interior da provincia do Lugo. Sin embargo, esta situación xa se vai a aclarar, xa se vai a despexar durante a propia mañá, dando paso a un día prácticamente despexado en toda a comunidade. Se acaso, como acase sempre na Mariña Lucense, esas nubes baixas que poden persistir durante case toda a xornada debido á influencia dese vento do nordés. Pero a excepción da Mariña Lucense, como comentábamos, día moi soleado, despexado en toda a comunidade. Como comentábamos, poden aparecer ao longo do día algunhas nubes de tipo alto, pero estas sí que non van a impedir o paso da luz do sol. Que vai a facer isto? Que se incrementen as temperaturas, fíxense, na metade norte xa moi cerca deses 25 graus, por exemplo, eses 24 da Coruña ou superando eses 26 de Santiago. E na metade sur xa superando eses 30 graus, por exemplo, os 33 de Pontevedra. Eso sí, na Mariña Lucense, debido a esa situación, aquí sí que non hai aumento de temperaturas e quédanse por debaixo deses 20 graus.
As noites, temperaturas mínimas tamén en ascenso, xa prácticamente 15 graus nas noites en toda a comunidade. Noites moi suaves, moi agradables. En canto aos ventos, vento do nordés, frouxo durante a mañá, moderado durante a tarde e ollo no litoral da Coruña pode ter unha intensidade moi forte. De feito, no litoral da Coruña hai activado aviso amarelo por esa intensidade do vento. En canto á Península Ibérica, situación anticiclónica e prácticamente toda esta zona con día moi soleado, moi estable. Como excepcións, nas primeiras horas do día, o litoral cantábrico, onde pode haber algunha nubosidade e algunha precipitación moi lixeira na zona máis oriental, zona do País Vasco. Esta nubosidade xa se vai a ir despexando a medida que avancen as horas. Tamén se poderían formar as típicas nubes de evolución no sistema ibérico, en Pirineos ou incluso nas Baleares, e poderían deixar algún chubasco aillado. Tamén, algunha nubosidade, aínda que de pouca importancia, sen consecuencias, no norte das Illas Canarias. Polo tanto, tempo moi agradable, típico de verán, de anticiclón, con ceos prácticamente despexados. E temperaturas en ascenso, a excepción das Illas Canarias, onde aquí sí que poden incluso baixar un chisco. E xa para finalizar o programa de hoxe, queríamos lle dar un anticipo do que serán as próximas xornadas. Como comentábamos, tempo anticiclónico, polo tanto, xornadas de días soleados, ceos, que van a lucir azuis, incremento das temperaturas. Como decíamos, incremento das temperaturas moderado o xoves, por exemplo, eses 30 graus da nosa cidade, pero incremento moi intenso a partir do viernes e o sábado. Por que? Como decíamos, anticiclón situado cara ao norte e, polo tanto, vai a permitir esa chegada de aire cálido do sur. Polo tanto, dúas componentes, tempo anticiclónico, ceos despexados e intensidade da luz solar que vai a facer que teñamos temperaturas altas, máis ese aire cálido que chega do sur. Polo tanto, temperaturas moi extremas, 37 graus que se esperan para a nosa cidade ou que incluso se poderían superar. Polo tanto, próximas xornadas, tempo moi bo, tempo moi agradable, xa típico do verán, pero moito ollo con esas temperaturas extremas que se poden dar. Como sempre, xa para finalizar, as imaxes que nos mandan os nosos espectadores. Teñan moi boa noite.